O Concello de Ribeira e o Natural Sport únense para mercar o novo equipamento da sala de taekwondo da Fieiteira. O convenio conta cun importe de máis de 112.000 euros. Esta mañá o Concello de Ribeira e o Club Natural Sport asinaron un convenio de colaboración para incorporar o equipamento necesario á sala de taekwondo do complexo polideportivo da Fieiteira. Grazas a este acordo, os deportistas do municipio contarán con maiores prestacións nos seus adestramentos. A financiación do equipamento, unha inversión de 112.000 euros, concretamente, que nun 70% casi vai a financiar o que é o Club Natural Sport, con todo equipamento para a sala de deportes de combate, do novo módulo que está na Fieiteira, e tamén para a parte dos vestiarios. A partir de aí, o Concello vai a aportar unha porcentaxe desa inversión que están a facer dentro do clube, e trátase de 36.000 euros por parte do Concello de Ribeira para colaborar nese equipamento dunha instalación que, como sabedes, foi unha das últimas inversións, grandes inversións que se fixo neste Concello. San Pedro sinala que se trata dunha infraestrutura moi importante no municipio e que precisa de equipamento para impulsar a práctica do taekwondo. Temos que agradecer o compromiso que tivo Natural Sport con esta instalación, que tamén, dende logo, eles utilizan para o seu entreno diario, para as súas tarefas diarias, e que neste caso, como digo, plásmase nun convenio que hoxe asinamos co seu director, con Agrelo, co seu presidente, con Agrelo, para levar a cabo este convenio de 112.000 euros en material para dotar de contido o módulo. E o Concello, como digo, pon esa parte de 36.000. Os deportistas xa adestran nese novo módulo de taekwondo, aínda que é preciso dotalo de máis material. Unha vez feita o que é a infraestrutura, o edificio, o cascarón, hai que dotalo de equipamento, contido, e, todas esas cousas que a veces, por moi sinxelas que nos parezan, basicamente, mobiliario e cousas moi básicas a veces de material de oficina, hai que poñer todo a andar. Neste caso, o módulo de atletismo, gracias a esta colaboración entre as dúas entidades, vai a ter xa unha parte importante de dotación de equipamento. A alcaldesa ribeirense destaca o gran traballo do Natural Sport e a súa implicación para facer que esta disciplina deportiva siga medrando na localidade.